de mañá pregámonos que se pode descubrir e entregárnoslas a OSE para poder detectar eses pequenos erros. Moitas grazas. Boas tardes, agradezo moito este convite e tamén esta ocasión de explicar a parte de San Pedro e continuar maquinando por conta da súa xenerosidade, cousa que levo facendo xa hai máis de 30 anos. Cando me convidaronme a falar sobre cuestións como nación e socialismo, e a verdade é que as cuestións de nación e de socialismo non están de xeito ningún afastadas. Creo que hai un vínculo entre estas cuestións de nacionalismo e socialismo e é, nomeadamente, a noción de clase. Tulio de Mauro, un lingüista, penso que foi ministro de Cultura dun goberno socialista italiano, escribiu para un diccionario de UNESCO no ano 1969 un ensaio que se chamaba Clase. UNESCO suspendeu a publicación dese diccionario, pero finalmente de Mauro publicou un libro que se chamaba Senso e Significato, Saggi de Semántica Histórica, Senso e Significado, e ali o que nos lembraba é que o significado inicial da palabra clase, da palabra latina classis, é formación. Concretamente referíase á formación dunha flota, é dicir, dun conxunto de barcos, cada un é singular, pero hai unha relación entre eles, senón non darían navegado ben. Esta formación, clasis, esta noción, transportouse metafóricamente para referirse ás formacións, aos grupos que había pois entre os patricios, entre os equites, na actividade parlamentar romana. E esta noción de clase posteriormente recuperouse no pensamento político moderno. Obviamente, se falo de clase é tamén para falar da cuestión de loita de clases ou de Klassenkampf. E a hora de falar de loita de clases estamos a indicar que nos conxuntos sociais non todos os intereses son coincidentes. Cando moitas veces oímos falar a un político liberal ou un sociólogo funcionalista, sexa o sociólogo consciente ou non das súas asuncións liberais, entende que todos os distintos membros da sociedade teñan máis ou menos riqueza, teñan máis ou menos relacións sociais, teñan máis ou menos educación, comparten unha serie de intereses. Pero, sinceramente, a historia do socialismo o que nos ven indicar é que se iso sería desexable, é dicir, se o que sería desexable é chegar a unha sociedade sen clases, chegar a unha sociedade na que houvese unha disolución das clases. O que verdadeiramente se dá é que nas sociedades hai moitas veces intereses non xa diverxentes, senón antagónicos, contrapostos. Levamos, dende o ano 2008 e dende a estafa de Lehman Brothers, esa estafa que nos permitiu ver como, por exemplo, durante a última folga xeral do 14 de novembro en España, o presidente do goberno non comparecía ese día dentro dos medios. O portavoz era o ministro Luis de Guindos, ou de Windows, ou como sexa, e resulta que ese día de folga xeral, moi exitosa, por certo, o presidente do goberno non comparecía e o portavoz do goberno era o que fora o asesor de Lehman Brothers, é dicir, os estafadores, etc. Entón, sinceramente, non creo que con respecto a eses señores teñamos intereses diverxentes, senón antagónicos, ou dito de outra maneira, claramente contradictorios. Efectivamente, os antagonismos que pode haber nas sociedades son moitos. Seguramente temos que entender unha sociedade a maneira de campo de forzas, con distintas liñas de fractura. Eu creo que verdadeiramente a análise de clases é crucial a hora de entender a situación política en Galicia na actualidade, que é, por un lugar, unha situación política inequívocamente esperanzadora. Nas últimas eleccións, ainda que isto non é para min o acontecemento político máis relevante que se dá en Galicia últimamente, senón que creo que, por exemplo, algunhas das arlotadas, algunhas das argucias, algunhas das vilezas dos conselleiros, do Conselleiros de Cultura e Educación, non sei cantas cousas perversas máis, porque perverso é, son cuestións políticamente máis relevantes que as últimas eleccións. Pero nas últimas eleccións houve un movimento, a xente usa as palabras corremento, de case 500.000 de votos nun país
no que os habitantes son menos de 3 millóns. Se isto pasou, quero decir que aquí hai moita xente disconforme cos gobernos. E máis, unha parte destes votos desprazouse cara a opcións novas, non só de esquerda, senón con afán de innovación. Isto, para min, inequívocamente esperanzador. Eu supoño que neste momento todos os que saben que efectivamente somos o 99%, e non só en Galicia, no planeta, están verdadeiramente preocupados de que ainda haxa moito tipo de reaccións sociais. E este tipo de reaccións creo que se deben entender en termos de loita de clases, de Klassenkampf. Efectivamente, loita de clases non significa andar únicamente a paus. Efectivamente, loita de clases non quere decir únicamente ter que soportar, pois pongamos por caso, os pistoleiros da patronal que puxo a funcionar a patronal catalana en 1909, ou a loita de clases non é preocuparse únicamente porque os sarxentos da policía lles estean ofrecendo a moitos dos números neste momento cantidades de anfetaminas que os poñen tolos e así mallan como mallan. E isto obviamente non concorda, non? Digamos, cos regulamentos ou cos protocolos policiais. Obviamente, loita de clases quere decir que moitos entendemos que, por exemplo, tirar diñeiro do horario público galego para favorecer as estrategias de exportación de algunhas empresas galegas non é o interese común dos galegos, non é o interese común dos traballadores galegos, portugueses. Obviamente o que estamos vendo é que estamos nun momento no que a loita de clases entra nun episodio de grande relevancia. Pero se atendemos a algúns dos grandes textos políticos, e diría eu tamén que filosóficos, e diría eu tamén que inequívocamente un dos grandes textos literarios da modernidade, como é o manifesto de Karl Marx, Friedrich Engels, o manifesto comunista. En principio encargaron de escribir o manifesto da Liga dos Comunistas, de escribir un manifesto comunista. Deixaron o concepto de Liga ou de Bund, e, bueno, non me vou meter nestas cousas das ligas como se fora un fetichista agora. Anyway, sí, non. Pero fetichista político como este do Partido Socialista Obrero Español, que se fede, non. Vayamos ao chollo. O chollo é que estamos diante dun episodio de clase no que eu creo que éticamente non é admisible achantar, non? E admitir que só as dean uns. Non me parece verdadeiramente novo advertir que a situación política na actualidade abre un novo episodio de loita de clases, porque Marx e Engels xa ben dicían no primeiro párrafo do manifesto que a historia, non? Da maneira que foi ata agora, non entro agora no problema do xeito deste colectivo humanidade, a historia da loita de clases. Ben, Slavoj Žižek, ou Zizek, ou Zizek, parece que en esloveno se pronuncia Žižek, pero ele prefire que yo pronuncien mal, por motivos paranoicos, e ele, con moita gracia. Lembrábanos, por exemplo, nunha introducción escrita hai 10 anos, dun compendio que se chama Ideoloxía, que ele entende que seguramente a loita de clases non é só que fora o motor da historia da humanidade, senón que é algo así como o núcleo traumático da historia social. E ao decir núcleo traumático, o que quería lembrar Slavoj Žižek é que moita xente é incapaz de recoñecer esa cuestión da loita de clases, de como supostamente algúns excombatentes que son incapaces de lembrar as situacións extremas que viviron na fronte, ou como moitas persoas maltratadas son incapaces de lembrar, alén da sensación en que consistía o maltrato. Quero desenvolver un pouco máis esta cuestión da loita de clases, logo iremos o noso, que é unha nación negada tamén. Eu diría que seguramente é relevante un exemplo que poden Zizek agora de falar do que sexa a cuestión da loita de clases. Hai moita xente que nega a relevancia, ou non só a relevancia, nega a existencia da loita de clases, e moitas veces para negar esta cuestión da loita de clases
que o que efectivamente vemos que está implícito nos discursos de Soraya de Santa María, que esbagulla como os cocodrilos nilóticos, hai unha variedade de cocodrilos, cocodrilo do Nilo. Non é que crean que me gustan a min as rimas asonantes, non é que vai. Este cocodrilo non é o mesmo que o caimán, etc. Pero non vamos entrar agora en grandes cousas de zoología, porque nos perderíamos cos ministros que acaban de pôr, cos ministros e cos conselleiros. Non vamos entrar en cousas que nos levarían os primeiros contos de Ferrín, que era un mozo interesado na etoloxía, e que agora xa se ocupa de cousas inequívocamente máis elevadas, nun momento no que o noso país está inequívocamente avanzando, non en sincronía co mundo, senón que o que eu quería decir é que moitos, para negar a cuestión da letra de clases, para empezar, negan a pertinencia desta noción clásica, non hai clases. Existe que en ideoloxía lembranos que Lévi-Strauss, ese importante antropólogo que foi un dos primeiros en traballar en facer traballos de campo antropolóxicos con xente da Amazonía, xeralmente non se facía estudios antropolóxicos na Amazonía, senón en África, pois advertiu que cando lle pedía a nativos do sur de Brasil que representasen o espazo no que eles vivían, e que o representasen non verbalmente, senón por medio dun debuxo, cando lle pediu a un conxunto de nativos da Baixa Amazonía que representasen por medio dun debuxo a vila na que eles vivían, os poderosos representaban esa vila cunha serie de círculos concéntricos. Sí, os círculos concéntricos, non? Xeométricamente teñen un punto de confluencia. É dicir, que isto sería como escoitar agora o ministro Monti, que ese tecnócrata que chega ao goberno de Italia, non? Ou a Olin Rehn, ou a todos estes, non? Que saltan como corresponde, non? SPAC capitalismos, capitalismo seródio, capitalismo, este capitalismo xa non se esforza seródio, saltan das corporacións transnacionais os ministerios, non necesariamente nesta hora, dos ministerios ás corporacións, que é o que corresponde a hora de gobernar un estado de clase, non? Inequívocamente. Non, miren, sí, efectivamente, agora moitos ministros que nos dicen temos que salvar a economía, pero que é isto da economía? A economía financiera, onde por unha economía financiera na que parece que non rexen pois as normas fundamentais do cálculo matemático, non? O capitalismo de casino, non? Porque a economía non implica únicamente as finanzas, non? Que sabemos como se poden regular, sabemos matemáticas, implica a economía industrial, implica a economía mercantil, implica moitas outras cousas, non? E verdadeiramente non temos intereses comuns, non? Con estes falsarios. Pero bueno, perdón, quero ir á cuestión da representación de clase, non? Lévi-Strauss conta, está nas páxinas de antropoloxía estructural, que cando lle pediu aos nativos dunha pequena aldea que representasen o lugar no que vivían, os poderosos representaban a súa aldea como unha serie de círculos concéntricos, o cal hai non é un elemento común, pero os que non eran poderosos, non? Xeralmente representaban, non? Esa aldea como dúas liñas de casas crevadas e disgregadas. Creo que esta idea de que, para empezar, temos unha percepción distinta, de que esa percepción non é complementaria, non? Senón que é diverxente como pouco, e en moitos casos antagonista, é relevante. Pero o que quero indicarles tamén é que seguramente a hora de resolver por que os habitantes do centro da aldea representaban con círculos concéntricos e os que non eran poderosos vivían nas marxes representaban con dúas liñas distintas, e cal era a representación boa, para resolver iso non arranxaríamos nada cunha foto aérea, porque a cuestión da representación non ten que ver únicamente co lugar empírico, coa empiria, co lugar material no que vive esa xente, senón a cuestión da representación é tamén, en parte, unha cuestión de subxectividade, e a cuestión política é, en parte, unha cuestión de subxectividade, e a cuestión da nación, que é unha cousa que se amosa á vista de moita xente, non son na xestualidade, non son na fala, non son no ton, non son na actitude, non son nas preferencias de baile, de comidas, na maneira de ordenar o tempo, non é únicamente unha cuestión de codificación obxectiva, senón de subxectividade, motivo polo cal, si, efectivamente, pode haber xente que vive nunha, en fin, non sei en que nación, non estas que crean nos espacios da rede, non estas que creaban os rappers, non? Cada rapper montaba a súa nación, non?
Reixa parodiou iso, con moito humor, non? Cando creou o grupo Nación Reixa. Entón, hai este tipo de nacións individuais nas que como unha autocracia, pero senón, en xeral, as nacións o que son espazos de proxección das relacións cooperativas, porosas, abertas, e todo iso. Falaría un pouco máis de nación, pero creo que, fundamentalmente, o que quería falar era da cuestión de clase. Miren, a cuestión do nacionalismo e do socialismo están, eu diría que, íntimamente unidas. Hai 50 anos, en 1963, un dos grandes historiadores británicos, Edward Palmer Thompson, publicaba un libro que se chama A formación da clase obreira en Gran Bretaña. Thompson era, pola súa vez, fillo un magnífico historiador da India, dedicoulle libros a William Morris tamén, e aparte ocupou cargos administrativos do Imperio Británico na India. Thompson, no limiar de The Making of the English Working Class, a formación da clase obreira en Inglaterra, dicía que a clase era para él unha formación social, e efectivamente, etimolóxicamente, clases, formación social. A formación social era unha formación económica, dependía fundamentalmente da relación entre salariados e propietarios do capital, pero era tamén unha formación cultural. E precisamente por iso Thompson, no seu magnum opus, que é unha obra magnífica non só da historia social, senón da literatura inglesa do século XX. Sería unha obra dunha riqueza léxica e dunha sutileza moito máis ampla, digamos, por caso das novelas de Julian Barnes, eu diría que mesmo da inesquecible obra de George Orwell en conxunto. Pero nese magnum opus, o que nos decía Edward Palmer Thompson era que él, consciente de que a clase era unha formación económica e cultural, non quería falar da clase obreira escocesa, porque na Constitución da clase obreira escocesa entraron factores distintos. Por exemplo, moitos tiñan fe calvinista, pero non metodista, non? Moitos, as técnicas, as de loita nas fábricas inglesas e na artesanía inglesa foron distintas, non? Das técnicas de loita no norte de Inglaterra, e tamén, precisamente por iso, non ia falar da clase obreira galesa, precisamente por iso, con moita perspicacia tamén de Thompson, non se atrevía a falar da clase obreira irlandesa, e si falaba, efectivamente, da clase obreira irlandesa inmigrada en Inglaterra e dos presuizos que os trataron moitas veces. Sobre estes presuizos falaba moi sintéticamente tamén William Oakley, que foi presidente da Liga Gaélica, unha institución importante, nun artigo que temos publicado na Travianos, que se chama Dominación Cultural en Europa, en Inglaterra. Bueno, non vou entrar na cousa dos presuizos con respecto aos traballadores estranxeiros. Vostedes saben que, efectivamente, seguramente o que nos chama a atención a hora de falar de Galicia, ou da nosa condición nacional, é os presuizos co que se nos trata moitas veces aquí, non? Que son os presuizos seguramente que vimos en carne propia moitas veces cando nos torcen o bico a hora de escoitarnos falar en galego, e o mellor que nos torce o bico a hora de falar en galego é alguén que acaba de poñer hai 20 anos un establecemento comercial nunha rúa na que se criaron os nosos pais e os nosos avós. Sí? Vale, logo falamos desas cousas, se vostedes queren. Polo de agora, con afán de ser sintético tamén, se hai 50 anos Edward Palmer Thompson falaba de como as cuestións culturais, no sentido antropolóxico, no sentido de historia social, son importantes na definición de clase, e isto para mí non está en contradicción coa indicación de Badiou que hoxe fixo Francisco San Pedro e que lembrou en un texto este ano de que o proletariado é unha potencia lóxica, non tanto unha categoría de descripción empírica. Non está en contradicción con o que estou dicindo. Se isto, dicía Thompson, hai 50 anos, estou mirando por referencias, desculpeme. Hai 30, en 1973, Benedict Anderson, que é irmán de Perry Anderson, o editor da New Left Review, o autor das consideracións sobre o marxismo occidental, Benedict Anderson publicaba un libro que se chamaba Comunidades Imaginadas. Este libro, Comunidades Imaginadas, era un libro que estaba dedicado á cuestión da importancia dos movimentos nacionalistas na historia moderna e dedicado tamén
como dindo de Lumiar, a estudar a relación que hai entre nacionalismo e socialismo, na medida en que moitas veces foi un tópico dicir que un dos defectos da teoría socialista, das moitas chegas da teoría socialista, foi considerar debidamente o marxismo, perdón, o nacionalismo. Por outra banda, considerábase que nese horizonte de homoxeneidade internacionalista non habría nunca conflictos entre estados socialistas ou marxistas. Anderson, que por certo fillo de diplomáticos británicos, naceu en China, como seu irmão Perry, e que se convertiu nunha persoa sensible ás cuestións culturais, porque cando chegou con 17 anos a California, en 1944, China andaba como andaba, Estados Unidos era un refugio con respecto ao que acontecía en Europa, pero cando Anderson chega a California con 17 anos, ve que de súpeto o seu acento inglés, que é un acento de fillo de legatario diplomático de clase alta, resulta algo totalmente alleo aos seus compañeros do instituto estadounidenses. E lle parece, polos seus usos lingüísticos e pola súa actitude, un rapaz lambido, estirado, distante. A partir de aí, Anderson empezou a estudar a cuestión das relacións entre cultura, estructura social. A iso debemos ese libro que moita xente cita, iso sí, pola primeira edición hai 30 anos, Comunidades Imaginadas, así Beramendi, Núñez Seixas, non sei cantos máis, malia ter unha edición con sustanciais ampliacións do ano 1991. Non veño aquí a dar indicacións bibliográficas, a menos de que requiran ustedes. E o que quero decir é que o Ben Anderson dinos moitas veces que houve sempre unha fluida relación entre nacionalismo e socialismo, e que precisamente foron máis ben os comunistas e os socialistas, pero especificamente os comunistas, os que na historia moderna crearon verdadeiros ámbitos nacionais. E máis concretamente o que di, foron os comunistas os que despregaron verdadeiro patriotismo. Isto que eu creo que estaba implícito no que Francisco San Pedro nos indicou ao lembrarnos hoxe unhas páxinas do número 2 de Terra e Tempo, que eu falaría de algún texto do número 1 asinado en Porto Novo e atreveríame a atribuirlo a Méndez Ferrín, pero un texto ademais dunha lucidez e dunha sutileza política infrecuente. Vayan ese Terra e Tempo do ano 64, o número 1, e vexen aquel texto que non está asinado, está datado en Porto Novo, e vexen que aquí verdadeiramente non había naquela revista ninguén que practicase ningún tipo de reductivismos, non marxista, había verdadeira sutileza, e é unha cousa de agradecer, non? Isto é unha cousa de agradecer. Bueno, tamén agradecer que os tempos correran a favor do esforzo de moita xente, ainda que esteamos diante dun novo episodio de loita de clases, non que as cousas non pintan ben, pero non pintan ben para a clase dominante, que non consegue, a pesar do seu inmenso dispositivo propagandístico, tertulias parvas da 13, da segunda cándida galega, con Carlos Luis Rodríguez aí todos os días, non? E toda esa mallada absolutamente groseira, insoportable, tópica, non conseguen hegemonizar. Eu creo que hoxe non nos interesa aquí falar moito da Galicia zombie, non nos interesa falar da política necrosada, de, como se chama ese Núñez Feixóo, do Raxoi, a primeira que pronunciou ben o nome foi Dilma Rousseff, non? Presidente Raxoi, con perfecta, non? Vale. E isto é Feixóo, efectivamente, que divertido, non? Que nome, que un nome, é un antropónimo humorístico, non? Saben que Feixóo é como unha fava, non? Pinta, non, ou negra, pero no antropónimo Feixóo é un apelido que se usou moitas veces para a xente que ten un pelo como a min, claro, non? Feixóo. Ten o sol do verán, isto quere dicir o nome do tal Núñez ese administrador de non sei que. Bueno, Anderson, iso sí, indicou que moitas veces son precisamente os comunistas os que crean ámbitos nacionais, os que verdadeiramente despregan patriotismo. Eu atreveríame a decir que o caso galego é un exemplo máis disto.
E agora non quero entrar moito máis nas cuestións desta tradición. Diría que a experiencia de clase en xeral é unha experiencia que está nomeadamente determinada polas relacións productivas, e a conciencia de clase é a maneira en que esa experiencia se conforma e se manexa en termos culturais. A conciencia de clase encárnase en tradicións, en sistemas de valores, en ideas, en formas institucionais, en sindicatos, en organizacións. Iso sí, moitas veces tende a suporse en algúns textos teóricos que a clase é unha cousa, algo preexistente, e entón, dunha vez que se presupón que é unha cousa, supónse tamén que se pode deducir cal é a conciencia de clase que lle corresponde a certa formación social. En certo momento daquela ven o teórico, un partido, unha secta, e desvela a conciencia de clase, non é como é, senón como debería ser, non? Un tanto ridículo. Contra isto xa tamén nos advertiu Edward Burnett Thompson, que era marxista. Pero quero decir outra cousa máis. Clase, en calidade de concepto ou calidade de categoría, non define nada objetivo, empírico e a priorístico, porque cando falamos de clase para referirnos a conflicto de clases, loita de clases, relacións de clase, o que falamos é dunha noción relacional, un grupo social e outro. Nós que somos o 99%, non? E eses estafadores, o amante da Cospi, de Cospedal, esta maneira que se parece eminentemente a dicha de Bazalote, non sei se lembra a escritura. Sí, non tanto a dama de Chenón, a pesar de que, bueno, agora xa coa cosmética ben alzou, pero é raúda esta, terrible, non? A secretaria de Contas Marta Fernández, esta que foi conselleira aquí de Facenda en Galicia, parece que tiña unha contrata temporal, daba unhas horas na Facultade de Económicas de Santiago. Como ali non traballou con o Departamento de Economía Aplicada, era que lle faltaba os do Departamento de Economía Aplicada, Xordán Natural, en así, se hai coa impresión de que se traballaba pouco na Universidade de Santiago de Compostela, así que non o dubiden. Esta secretaria xeral de Contas é das que estará convencida de que despois de que nas universidades españolas aplicase a mesma reducción de recursos que en sanidade e outras cousas, non? Coa reducción salarial, ainda vai un 18% máis de recorte no gasto xeral, e ainda por riba, non? Do gasto de investigación e todo iso, non quede só o 20%. Malia que, ainda que sexamos no ámbito estatal os penúltimos en investimento universitario, os resultados non estean entre os 10 primeiros do planeta. Isto é inequívocamente política claramente ideolóxica. É asañada. Se é unha política de clase, o que hai que liquidar é verdadeiramente todas esas institucións que verdadeiramente xeraron recursos do común, do ben público. Non entro agora en cuestións terminolóxicas de se ben público, se ben común, e que verdadeiramente hai que entregarlle a xente, as universidades privadas, que endebedarán os estudantes, así que unha vez que rematen a carreira, pois empezarán a aceptar postos de traballo temporal, non, para pagar os créditos, en fin, como se fixo na política universitaria, non británica nos últimos anos. Bueno, perdón, acórdanse que eu quería falar de nacións e socialismo, porque creo que hai unha relación, non? Creo que hai unha relación de que podemos aprender cousas mirando libros como os de Edward Burnett Thompson, mirando libros como o de Benedict Anderson sobre as comunidades imaginadas. E o que entendo eu tamén é que, claro, é importante pensar que clase é unha categoría que non refire a algo empírico, senón a unha relación. A relación entre patróns, que algunhas veces son patróns severos, como as das facendas brasileiras, non? E traballadores, non? Pero fíxense, da mesma maneira que un non pode creer que coa palabra amor refira a nada se non pensa polo menos en dous amantes,
Bueno, logo ven a cuestión da comedia, ás veces son máis os amantes, e, bueno, os triángulos estes do cinema francés, aquelas cousas, sí. Bueno, en fin, sí. Vostedes non os preocupan, pero, bueno, saben que a tópica do PP é o problema de se un bipartito, entón un tripartito, e, bueno, pues entón prepárense para o goberno das multitudes e para o asalto ao Palacio de Inverno, non? Porque entón, verdadeiramente, aí non van a topar vostedes o responsable, non? Porque entran sempre a preguntar coa pistola, onde está aquí o responsable? Digo, non hai. Non? Participamos todos, non, dunha loucura erasmista, non, que nos obriga a deixar por trás, non, a súa política necrofílica e toda a súa trangallada e todo o seu fascismo. Bueno, entón, sí, da mesma maneira que se usamos a palabra amor falamos dun abstracto que non nos refire a nada empírico, senón a unha relación de dúas, non, con máis persoas. Cando falamos de clase, non, estamos falando tamén de relacións, non, e de relacións que poucas veces son armónicas. Non quero entrar agora aquí na tópica moi querida de Negri sobre a cuestión da creva ou non, do estado de benestar, ao que se chegara, non, debido aos pactos, non, favorecidos pola situación da posguerra europea de 1945. Bueno, non nos interesan esas cousas neste momento, creo. Os conservadores tenden a creer moitas veces que non hai clases, ou ainda que non o crean, negan a existencia das clases, consideran que a noción de clase é unha construción teórica pexorativa de intelectuais marxinados, resentidos, e que, en fin, se a clase existise, se as clases serían componentes da estrutura social dunha máquina, non, que funciona armónicamente, que cada quen estea no seu papel, no seu rol, non? É máis nada, é un fórmalo para criar ovellas e que ten que quedar aí criando ovellas, non? En que hoxe pode haber pastores eléctricos. En fin, a conciencia de clase para os conservadores é moi mala cousa, é un invento de intelectuais resentidos e empece a coexistencia armoniosa de grupos que deberían de desenvolver diferentes roles sociais e, en consecuencia, a conciencia de clase retrasa o crecemento económico, é unha perturbación injustificada, así Parsons, así Smeltzer, en fin, todos os que estamos aquí falando hoxe de clase, loita de clases, conciencia de clases, estamos empecendo, dilatando, dificultando esa feliz recuperación económica que, como todos saben, comezará a fins do ano 2014. É mágoa porque hai pouco nos decían que comezaría a fins do 2013, pero agora xa sabemos que a recuperación económica, non sabemos que existe iso, pero empezará a fins de 2014. Bueno, eu creo que poderíamos discutir tamén algunhas cuestións sobre a concepción ortodoxa de clase, pero vou ir deixando esta cuestión. Quero vincular, se me permiten brevemente, a cuestión de clase e a cuestión de nación, pero entendo tamén que a hora de falar de nación debemos de evitar moitas veces as definicións pretendidamente universais ou as categorías universais para falar de nación. Sobre este problema falounos moi brillantemente Dipesh Chakrabarti, un bengalí brillante, de formación físico e tamén economista, hoxe profesor en Princeton e en outros lugares. Hai dous libros de Chakrabarti que me interesan. Un é dos 2000, chamase Provincializar Europa. Bueno, hai por certo un artigo de Chakrabarti que estaba que publicamos na Trave no ano 2005, que se chama Nación e Imaginación. Chakrabarti o que nos viña a dicir é que poucas veces podemos usar conceptos que se xeran en momentos históricos determinados para describir calquera outra situación. Efectivamente, se nos collemos
o concepto de nación que xorde da Revolución Francesa ou de pouco antes, e queremos falar da India, pois mellor non se xusta perfectamente. Pero isto non pasa só co concepto de nación, como decía Chakrabarti nese texto, non? Que está aí no número tal de nación e imaginación, senón tamén pasa cando falamos da noción de imaginación. Se vostedes pensan agora no concepto de imaginación, é moi probable que pensen nunha facultade mental relativa, pois, por exemplo, a capacidade de idear espazos, relacións espaciais, relacións de ordenación temporal, precedencias, non? Consecución, causalidade, e pensan logo, digamos, en imaginación como unha noción abstracta, como unha noción semellante á imaginación trascendental kantiana, probablemente. Sí? Pero, se vostedes buscan un termo na lingua hindi contemporánea para traducir imaginación, non vayan a topar un equivalente perfecto. Chakrabarti dicíamos que podía ser darshan, e que a idea de imaginación, non? Para hindú é algo así como figuración, e que máis que falar da idea de concepción abstracta de espazos, relacións temporais, non? Ou de causalidade, non? O que fala é da relación de elementos sensibles ou presentes. Así que podemos dicir que un pintor ten imaginación a hora de relacionar ou de combinar liñas, cores, que ten imaginación un cineasta a hora de montar unha secuencia de planos, non? Por iso, por exemplo, darshan, non? É tamén unha palabra que está presente na maneira en que os indios chaman a televisión. Vale? En todo caso, a noción de imaginación, tal e como se presenta nas máis das linguas europeas, non? O século XIX ten bastante que ver coa imaginación trascendental, propia de Ilustración e propia de Kant, e a noción de imaginación para a lingua hindú contemporánea, non? Ou para bengalí, ten máis que ver coa figuración, non? Figuración por medio de termos concretos e materiais. Vale. Metíme nesta bolsa, metimos cans nesta bolsa, porque eu sei que a hora de falar, por exemplo, de nación, non podo aceptar a tipificación das nacións que faga, por exemplo, Eric Hobsbawm, ou que fagan, por exemplo, outros autores. Eric Hobsbawm, que sí, pertenceu á célula comunista de Cambridge nos 30, pero nos 50 colaborou en actividades de detección anticomunista cos servicios secretos británicos. Fixose célebre alá nos anos 1990 por un libro que se chama Nacións e Nacionalismo. Neste libro, non? Que circula por aquí moito en castelán, el falaba, pois, por exemplo, da contradicción dos nacionalistas galeses que, pretendendo mellorar o país e facelo progresar, non en modernizalo, pedían educación en lingua galesa. Dicía que era unha contradicción. En 1990 era unha lingua que falaba o 50% da xente. O momento máis baixo da lingua galesa foi no ano 1971, co 19%. Aplicaron unha política pedagóxica boa e recuperaron ata o 26%. É un modelo concretamente de pedagogía lingüística de linguas célticas que despois copiaron os irlandeses, e un modelo que se copiou en Euskadi, onde están recuperando falantes. Pero Hobsbawm, agora este, o que viña a decir era que había unha contradicción cando os galeses pretendían desenvolver un país, non? Falando unha lingua, non? Elevando unha lingua de educación que tiña un ámbito tan reducido de falantes. O que máis ben podemos advertir é que Hobsbawm non se decataba dos múltiples aspectos que hai na lingua. A lingua non é únicamente unha ferramenta, non é únicamente un instrumento de comunicación, un instrumento de ideación, é un instrumento de vinculación emotiva, é un instrumento, son moitos os aspectos. Pero máis célebre, por exemplo, que Hobsbawm, en libros como estes ou outros escritos, fala, por exemplo, de momentos sociais que son a veces proto-nacionalistas, pre-nacionalistas, non? Entón, vostedes verían que hai xente que colleu as nocións de Hobsbawm, por exemplo, Núñez Seixas e Beramendi, non? E a hora de facer a historia política de Galicia, non tiveron en conta o que escribiron con sangue moitos. Por exemplo, aqueles que apoiaron a Xunta Revolucionaria de Galicia en 1846,
aquele que escribía, non, do xornal Directorio de Galicia, sometido hasta ahora a la odiosa condición de colonia, va a levantarse. Esta Junta Revolucionaria, amiga sincera del país, non. Que eles collen iso e aplican un concepto que toman de un autor do centro, non? Hobsbawm, que ademais é un autor, claro, moi interesante, porque foi comunista, pero despois reconvertiuse, non? Que traballou que foi comunista. Entón xa ten todas esas voltas que o que etimolóxicamente quere decir perversión. Entón collen este perverso e falan o movimento protonacionalista galego, sí? E despois de falar e de denigrar, non? A historia política de Galicia, de denigrar a Revolución Liberal de 1846, que non triunfa da pouco, será concretamente a tradición da columna de Solís para que estratégicamente crucial para que non triunfase, non? Despois, si seguen historizando con eses criterios, pois a historia do nacionalismo galego, que ten, poñamos por caso outra cita en 1920, cando Risco publica a teoría do nacionalismo galego. É un texto moi interesante. É un texto que, por exemplo, este señor que se chama Ramón Maiz foi procurar ali fíos, non? Para decir en que texto era conservador, tradicionalista, non? Para fascista, pero e anda, disculpen o coloquialismo, enmerdalladas. Porque se van, por exemplo, a página 24 de Teoría do Nacionalismo de Risco, Risco fala de que un dos obxectivos fundamentais do galeguismo era, por exemplo, organizar, promover as cooperativas no rural para que a xente pudese non só modernizar a economía, non? Senón levar adiante mellores formas de distribución, de explotación dos seus produtos, non? E que levasen, dicía literalmente Risco, página 24, a un comunismo razoable, non imposto, non? Por autoridades, nin xerarquías, nin estructuras, vale? Pero eu creo que teríamos maneiras moito máis idóneas de ler ese texto do Risco de 1920 que a maneira de Maiz, que é unha maneira sañuda, prexuizosa, cega, polo menos, que é a mesma que ele aplicou para facer unha interpretación do Sempre en Galicia de Castelao nun documento pornográfico de edición non limitada, que era aquela chamada edición crítica de Sempre en Galicia que lle daban os parlamentarios do Parlamentiño, perdón pola nominate, acumulación, redundancia. Saben que cando xa se botaba a andar isto da autonomía, non? Entón este sabe Maiz, non e outros forneceron dunha edición con notas, non? Que dicían que claro, que era moi caro. Parece mentira, non? Sempre en Galicia remata falando de política asociativa mundial, non? De política asociativa federativa, é dicir, é altermundialista. As páxinas finais de Sempre en Galicia verdadeiramente falan dunha alterglobalización, pero non, resulta que máis, como moitos outros que tiñan era que mirar por riba do ombreiro, non? A estes autores, non? E a estas figuras, por outra banda, non? Complexas, políticas, non? Dun país que para uns académicos pode ser efectivamente un interesante caso de estudo, e de feito reportes de beneficios académicos, non? Pero creo que estes homes, Risco, Castelao, non falaron de 1846, pertencen a un país extraño, porque o pasado é un país extraño, un país estranxeiro, é un país que non se pode interpretar co que un recolle de teorías viaxeiras, non? Un recolle apurada fragmentariamente de algúns libros de estudos sociais que se teñen por políticamente correctos en determinado momento.